Moitas grazas, ante todo, pola invitación e os meus parabéns á organización deste simposio, porque entendo que é un tema políticamente relevante polas razóns que logo apuntarei onde os haxa. Gracias tamén pola oportunidade de expoñer algunhas consideracións que tentarei no tempo disponible que sexan sistemáticas, que axuden, cecais, a pensar o problema da vivenda nun marco teórico, político máis amplo. Propóñolles abordar 4 aspectos sucesivos que entendo están conectados. Primeiro, a desigualdade e as características da desigualdade derivada da última crise e os efectos sobre esa desigualdade deste capitalismo neoliberal, nomeadamente, especialmente na crise do 2008. En segundo lugar, abordarei algúns problemas non pequenos que ten a teoría igualitarista que fai frente justamente ao problema das desigualdades. Que límites ten? E apuntarei algúns deles de certo relevo. En terceiro lugar, abordarei por que a redistribución precisa completarse con predistribución, que son as razóns da predistribución e, finalmente, en cuarto lugar, o lugar estratégico, a meu modo de ver, que na loita pola igualdade desenvolve o problema da vivenda. Tentarei ser sistemático e unha maneira tamén esquemático para cumprir cos tempos suliñados. En primeiro lugar, as características da desigualdade e da crise. Ben sabido é que a desigualdade é unha característica estrutural do capitalismo, pero, digamos así, que a crise e a súa causación canto a súa resposta de tipo neoliberal, o neoliberalismo está nas raíces, na orixe, como causa e tamén nas solucións, como reformas estructurais, precisamente exacerban, por así decirlo, pois non só a desigualdade nas súas diversas dimensións, nunha perspectiva interseccional, senón que, ademais, introduce elementos cualitativos de moito relevo. Un deles, e o primeiro, meu modo de ver, é justamente a reducción do político ao económico, a extensión da esfera económica e do mercado a parcelas que, dende a ilustración política, viñan sendo patrimonio da política e das loitas justamente en derredor do poder político. Esta economización ten diversas dimensións que sintetizo moi brevemente ao meu modo de ver. En primeiro lugar, ao abeiro da crise introdúcense un número ilimitado e crecente de bens públicos no mercado. É dicir, que bens e servizos crecentes se poñen a disposición do diñeiro, do mercado, do intercambio instrumental. A primeira consecuencia desto é que se introducen directamente nunha esfera que é, por definición e natureza, desigualitaria. O mercado distribúe de xeito injustamente desigual. Esta é, por decirlo en términos de Cohen, a primeira consecuencia da mercantilización, da hipermercantilización de determinados bens e servicios. En segundo lugar, o mercado non é simplemente desigualitario. O mercado convierte en mercadorías e degrada determinados bens e servizos, póñase o corpo, a educación, a sanidade, a vivenda, se a introducimos neste mecanismo. Ten efecto cualitativo de transformar en mercadoría e a índole da mercadoría que ben coñecemos desde a obra de Marx ten os seus propios efectos en canto tais e, efectivamente, un deles é justamente non só introducir un universo desigual por definición, senón, ademais, de degradación da índole de determinados bens e servicios que se ven reducidos a unha dimensión para que é discutible que poda esgotar a súa condición, pero mesmo degrada
a súa natureza. En terceiro lugar, tense producido solapadamente unha inversión categorial de extraordinario relevo, que non só a economización da esfera da política e de dimensións determinados bens e servizos públicos, senón que, ademais, teremos algo así como que o mercado transformase nunha sorte de tribunal xulgador, xa adiantara Foucault nos seus cursos do Collège de France, de tribunal xulgador da política de intervención do Estado, da regulación, esa idea de que compre merecer a confianza dos mercados e, polo tanto, hai unha especie de tribunal económico onde o mercado non só é reino señor, se amplía, senón que, ademais, xulga, érguese como instancia xulgadora e normativa dos diferentes procesos. O cal, en cuarto lugar, tradúcese nunha peculiar antropoloxía, que é a dominación do homo economicus como retrato moral unidimensional do ser humano. A degradación non é somente dos bens e servicios, a degradación é dos seres humanos sometidos, precisamente convertidos nós mesmos en mercadorías e leídos exclusivamente como homo económicos. Wendy Brown ten insistido sobre esta degradación de intereses nun mundo que abandona, diríamos así, a preocupación polas necesidades básicas, polas capacidades, polos funcionamentos, diríamos, do debate Sen, que vai desde Sen a Nussbaum, etc. Hai unha antropoloxía específica que é un retrato moral determinado que condiciona o desenvolvimento tanto do pensamento como das políticas públicas. En quinto lugar, tamén a crise amosa a outra vertente fundamental do mercado, que é a insostenibilidade, a pegada ecolóxica, a dilapidación de recursos, a destrucción medioambiental elevada a niveis insoportables. Insisto nesta dimensión porque temos a falar da igualdade como unha dimensión que mesmo contemplada no seu aspecto interseccional de articulación complexa, non simple superposición de desigualdades de xénero, raza, cidadanía, etc., tende a pensarse exclusivamente na igualdade sexa identitaria, cultural, económica. A dimensión clave no noso tempo é precisamente a sustentabilidade. O feito da destrucción medioambiental, do cambio climático, leva a introducir unha lectura da desigualdade que ten que incorporar necesariamente a limitación de recursos, ou por así decirlo, a necesidade de romper co circuito de postular un crecemento infinito sobre un ecosistema finito. E este é o horizonte de pensabilidade mesmo do que temos que partir na consideración da igualdade. Non é un elemento máis, o mesmo quer decir para a sustentabilidade que se pensa sempre, se vos fixades, cara a xeneracións futuras, principio de responsabilidade cara a xeneracións futuras. É un tema do presente, é un tema de igualdade, é un tema, en fin, de desigualdade entre países, entre capas e clases sociais e entre grupos. A isto compre engadir, en sexto lugar, a financiarización da economía. A especulación e a usura elevada precisamente a categoría que leva unha peculiar acumulación, por decirlo en términos de Harvey, de acumulación mediante desposesión. E isto é unha grande novedade de fluxos financeiros, de desregulación dun mercado libre que campa polos seus respetos e que impón a súa lei. En sétimo lugar, características da crise é acentuar a conexión entre diversas dimensións. Na perspectiva de Yuval Davis e outras, sería a interseccionalidade. Insisto, é unha ecoloxía das desigualdades, non é simplemente superposición, sino un efecto multiplicador de cambio estructural interno diríamos así, desigualdades de clase, de raza, de xénero, de etnia, etc., ou de cultura. Esta
É unha idea importante porque, tanto no ámbito dos debates sobre a cultura, do nacionalismo, multiculturalismo, mesmo feminismo, hai unha obsesión culturalista polos problemas da identidade do suxeito que desatende de maneira central, en meu modo de ver, pois a preocupación pola base material da dominación e da explotación, que temos que reintroducir na ecuación. Finalmente, o mercado ten o seu propio réxime emocional. E sobre isto pasamos sempre de puntillas. Réxime emocional. Os mercados non somente son desiguais, non só reproducen ampliadamente as desigualdades, non somente transforman os seres humanos e bens e servicios básicos para os seres humanos, para as súas necesidades básicas en mercadorías, é que, ademais, estende unha antropoloxía, decíamos antes, e un réxime emocional. Cultiva as emocións do medo e da cobiza, anula emocións como a empatía. É moi interesante prestar atención a esta dimensión que se nos escapa porque seguimos pensando en termos de intereses. Compre complementar o retrato dos intereses polas paixóns. E isto é un elemento decisivo. O réxime emocional capitalista exacerbado da man da extensión e normalización de paixóns e de emocións como o medo ou a cobiza. E a crítica e o desbotamento estructural da empatía. A utilización instrumental do outro en canto medio, diríamos en términos kantianos, non como fin, senón como medio, a cada aquí a súa máxima expresión. Isto é importante non somente por esta dimensión de intercambio instrumental, de desigualdade estructural de recursos, de información, de poder, non nos esquezamos, e logo insistirei sobre isto, senón tamén porque, en último lugar, o mercado é antítese da comunidade, dos vencellos de fraternidade entre os seres humanos. A idea esta de que o ser humano se plantexa como homo economicus competitivo, ese individualismo posesivo competitivo no mercado, erosiona radicalmente as bases da fraternidade e, polo tanto, é un ulterior ataque ás bases da fraternidade que cimentan a loita pola igualdade. Esa separación en mónadas ailladas e competitivas destrúe os vencellos comunitarios, o cal, aos efectos do tema que aquí nos ocupa, a vivenda e mesmo a cidade, logo verei sobre isto, resultan decisivos. Este é o panorama, e podíamos quedar ben tranquilos con esta dimensión crítica, pero o que quero plantexar en segundo lugar é que boa parte da teoría política igualitarista durante moitos anos aceptou parcialmente, mesmo sendo igualitarista, mesmo tentando combatir a desigualdades crecentes do capitalismo serodio, acepta un terreno que ten elementos en común co discurso neoliberal. Isto é patente, non podo entrar en moitos detalles, no debate clásico sobre o que se chama igualitarismo da sorte, lac egalitarismo, porque aquí que nos atopamos diríamos unha visión da desigualdade na que se acepta o mercado, se admiten correccións ao funcionamento do mercado. Como se opera isto? Abandonando, esta sería a primeira perspectiva, abandonando unha consideración global e estructural das desigualdades, que son as raíces estructurais sistémicas, non meramente individuais, das desigualdades, para pasar a un debate dun gran estreitamento ético, diríamos así, escasamente político, no que, da man do comportamento dos individuos, a corrección que decíamos antes, esa corrección dos fallos do mercado, das fendas do mercado, realízase en derredor de principios extraordinariamente discutibles como son a responsabilidade ou o mérito, todo elas categorías individuais.
que merece cada quen, do que gana, dos seus dons, de que é responsable cada quen nas súas decisións de vida. O problema non é o sofisticado desa discusión, o problema de que isto se leva por diante unha mirada directa sobre as razóns estruturais da desigualdade. Individualiza e sintoniza, polo tanto, con esa idea de homos económicos, de que somos responsables, que é o que merecemos, debate apasionante onde os haxa, cando estamos esquecendo xustamente a dimensión estrutural básica que nos condiciona nos nosos comportamentos individuais. En segundo lugar, non é simplemente que se entenda que o mercado funciona e se corrixe, senón que esa corrección, segundo elemento, é unha corrección limitada, da man dos principios de mérito e de responsabilidade. Enténdese que aquí nunca se trata de abordar igualdade dos resultados. Como somos responsables, até certo punto, dos nosos comportamentos, como temos un mérito ou outro, a idea básica é que pensar en igualdade de recursos final do proceso, na trayectoria das nosas vidas e das sociedades, carece de sentido. Igualdade de que? A pregunta famosa pola métrica da igualdade. E aí está tachado, definitivamente, a idea de igualdade de recursos, como é unha situación finalista. Sin embargo, a pregunta é que sexa cal sexa a causa, sexa cal sexa a nosa responsabilidade ou o noso mérito, é certo que podemos permitir que se exclúa da ecuación a igualdade final de recursos de resultados e de recursos que poseemos? Non é esta unha corrección moi superficial das desigualdades? Temos que ter unha fe infinita na nosa capacidade, na nosa responsabilización. Como medimos? Por que desatendemos os resultados, sexan cal sexan as causas, sexa cal sexa a nosa participación nas nosas decisións de vida, nas nosas trayectorias vitais? Este é o segundo problema, pensar en termos de recompensa, de mérito, do que se merece, do que non, e todo a súa traducción en políticas públicas que son esa pulsión taxonómica que nos leva a clasificar diversas categorías, clasificación vexatoria onde as haxa, a unha burocratización de que situación vostede, de que responde. Esta perspectiva, diríamos así, é debedora do primeiro punto que dixen, ao abandono da visión estrutural dunha sociedade capitalista que exacerba as desigualdades, as reproduce ampliadamente de modo estrutural. Pero iso non queda aquí, é que isto ten un efecto fundamental nestas teorías políticas do igualitarismo, é que se entende a cales deben ser as políticas adoptadas desde os gobernos, por así decirlo. Pero que pasa cos actores? Hai aquí unha gravísima confusión e unha reducción do concepto de poder. Claro que o poder lexítimo ten que tomar decisións e uns aspectos fundamentais son as políticas públicas que deben adoptar ou non. Pero que pasa cos actores? Unha cousa é o poder sobre, outra cousa é o poder para, o poder que nace da acción colectiva. Este modelo carece de interese, como se os poderes públicos sabios clasifican, deciden, pero os actores que trasladan novas demandas crecentemente ao sistema, producto das novas problemáticas, entre elas aquí nos ocupa a vivenda, non son tidas en conta, non hai lugar teórico para elas. E se non hai lugar teórico, quere dicir que non hai lugar político. É unha carencia fundamental de desatender a movilización colectiva, as demandas que chegan de abaixo, como se desde arriba se fixara a xenda por parte dos gobernos, máis intervención, menos regulación, pero que din os actores? Cais son os novos problemas? É que sin ese poder que nace de abaixo, sin esa movilización colectiva, sin eses novos actores emerxentes que agroman no escenario político, o retrato resulta demediado e absolutamente pouco creíble. Decíamos antes que isto leva ao abandono dunha perspectiva estrutural, pero pensemos que isto se exacerba nun mundo absolutamente interconectado, donde as decisións de uns afectan as decisións dos outros. Non somente é, polo tanto, a perspectiva das razóns estruturais, sino que na propia acción e responsabilidade a illar que lle corresponde a cada quen, que merece cada quen individualmente, ou de que é responsable cada quen individualmente, é unha locura. Todas as accións están interconectadas. Temos achegas, pero as achegas dependen das achegas de outros. Estamos nun mundo crecentemente interdependente.
este modelo non sirve, non dá conta porque tenta de aillar individualmente o tratamento específico da desigualdade, do problema de recursos de cada ser humano. Decíamos antes que isto leva esa compulsión, esa pulsión taxonómica de clasificación e de enxuizamento e de examen na atención social nos diversos problemas das políticas sociais, unha clasificación que resulta burocrática e vexatoria en grado sumo. En quinto lugar, desde o punto de vista do poder, hai unha confusión permanente que a teoría igualitarista semella aceptar sin discutir dos postulados do liberalismo e, sobre todo, do neoliberalismo. Cal é, pois, esa distinción entre interferencia e dominación. Semella entenderse que toda interferencia ao mecanismo do mercado é unha sorte de mecanismo de dominación co que compre ser extraordinariamente coidadosos e non restrictivos, senón eliminalo. É unha gradación meramente cuantitativa, de tal maneira que a liberdade sería precisamente a non interferencia. Pero isto é unha concepción impresentable da liberdade. A liberdade non é algo que se ten e que naturalmente e que o Estado e os poderes públicos interfiren. A liberdade é algo que se construe, é algo costosísimo de construir, de separación dos obstáculos que se opoñen á liberdade. Non é o principio dos tempos, non é un dereito natural do que nacemos os seres humanos, é algo con que non nacemos, é algo que temos que construir traballosamente e que perdemos constantemente o fío da historia. Por lo tanto, a idea básica é a contraria, é que é necesario manter esa diferencia entre interferencia e dominación. A loita contra a dominación, por decirlo brevemente, implica interferencias lexítimas. Interferencias lexítimas en donde? No mercado, na economía. Veremos que consecuencias ten isto. A regulación dos mercados, a oferta pública. Este é un elemento fundamental. Por lo contrario, estaremos timoratos entendendo que a liberdade pode ser menoscabada por intervencións extrañas, de tal xeito que hai como unha esfera natural de liberdade que se ve menoscabada. Remato, finalmente, con outra dimensión. O lugar da propiedade, que é un lugar baleiro e pouco elaborado. O problema da propiedade, na perspectiva que acabamos de ver, da liberdade como separación dos obstáculos que impiden a liberdade, de loita pola liberdade, por tanto, é un proceso, non é un dato, nin un punto de partida, é un proceso contingente, político, aberto, unha loita. Tradúcese precisamente no esquecemento do que xa Marx nos escribía no libro terceiro do Capital. A propiedade de uns é a non propiedade de outros. O problema da apropiación. E o neoliberalismo. E a isto non ten resposta estas teorías individualistas, analíticas do igualitarismo, que, diríamos así, aceptan de base o neopropietarismo. Este é o elemento. A propiedade non só se mantén, senón que se sacraliza da man dun neopropietarismo que se dirixe directamente contra os vencellos comunitarios, que se dirixe contra as tentativas de redistribución, sistema fiscal progresivo, se dirixe contra a regulación dos mercados, e nomeadamente os mercados financeiros. Piketty ven de subliñar no seu último libro, que acaba de sair este mes, precisamente en que este neopropietarismo dáse a man, ademais, cunha ideoloxía individualista do mérito, e que non se pode separar a cultura política do mérito e da responsabilidade precisamente dese neopropietarismo que se opón aos vencellos comunitarios, desa fraternidade da redistribución e da regulación. Neste contexto, terceiro gran punto que quería abordar e poñer a súa consideración é por que a redistribución, que como pensamos tradicionalmente da man de mercado que xenera
fallos de mercado, desigualdade, que necesitan ser corrixidos, e dai o sistema impositivo e políticas públicas, non é suficiente. É irrenunciable, pero non é suficiente. Entendo que do que acabamos de decir derívanse as razóns profundas polas cais compre poñer en primer plano non só a redistribución clásica, senón mantendo e ampliando, se é absolutamente necesaria, mecanismos de predistribución. O problema é que a redistribución nin considera o que acabamos de decir, as raíces estructurais da desigualdade, nin a dominación e as relacións de poder que xenera a desigualdade e a explotación, nin toma en consideración que esas políticas de redistribución xeneran e teñen xenerado o que chamamos outsiders do sistema. Hai un sector de beneficiados, pero novas marxinacións e vulnerabilidades emerxentes son radicalmente desatendidas e fican marxinadas do sistema. A redistribución está pensada para os insiders, o cal está ben, pero é limitado porque temos sectores crecentes de marxinación e conxuntos de vulnerabilidade no que nos tiñamos pensado até agora, e que teñen agromado con forza nos últimos anos. Finalmente, hai un problema grave da redistribución, e é que ben considerar da man desa idea, temos o mercado que funciona sensatamente ben e logo corriximos as súas desigualdades, non só a capacidade, decíamos antes, desigualitaria e degradante da transformación de bens e servizos en mercadorías e dos seres humanos nunha mercadoría máis, por certo, senón, ademais, que o mercado, e este é o punto central, o mercado non é un produto dunha esfera natural. O mercado é o resultado de intervencións masivas dos Estados. Non é unha esfera natural que logo o Estado regula. Non houbo en ningún país, ningún mercado que non fora mercado nacional, que non fora construído mediante intervencións políticas garantindo o orde público, o mundo do dereito, a moeda. Son os Estados os que xeneraron os mercados. Non é unha novidade que o Estado interveña para regular. A vulgata neoliberal parece entendernos que hai unha esfera natural e outra artificial que é a do Estado que entra a súa regulación. Este é un erro definitivo porque sitúa a defensiva o que antes falábamos da necesidade de regulación dos mercados. Non é unha necesidade nova. É que isto é o que ven pasando desde o comezo. O propio mercado non existiría sen esas intervencións masivas e coactivas por parte dos Estados que construíron os seus mercados nacionais e construíron xa do século XVIII a XIX o mercado global nas colonias. Dai deduzo a necesidade de predistribución. Que quere decir isto? Predistribución. Predistribución quere decir temos que adiantar, temos que ser máis críticos co capitalismo e co mercado. Compre, polo tanto, consecuencia primeira, atallar as desigualdades antes de que se produzan, non abonda con corrixilas. Intervención previa, interferir, digamos así, como se fixo sempre polo demais, nun sentido ou noutro, xeralmente a favor das clases poderosas, dos pudientes, dos máis dotados de recursos, compre intervir no funcionamento dos mercados. E isto require dúas cousas. Require, claro está, regulación dos poderes públicos, en primeiro lugar, é dicir, garantir determinados bens, o acceso á igualdade de oportunidades en acceso a bens básicos, garantir, por exemplo, un salario mínimo, que sexa digno, introducir unha renda básica universal, poñer límites á contaminación, non agardar que sexa o mercado que nos resolva ese problema, vencellar a educación co emprego e, polo tanto, reforzar esa dimensión educativa, regular, por suposto, os mercados financeiros e, entre eles, e fundamentalmente, regular o acceso á vivenda. E iso quere decir intervención pública, control, non só investimento en vivenda pública, senón tamén control do propio mercado. Insisto, sempre entendendo que a predistribución non é unha alternativa, non é unha moda a falar de predistribución frente á redistribución, é complementaria, pero que parte xustamente dunha diagnose moito máis crítica co capitalismo actual e co mercado. Isto leva, claro está,
ao desenvolvemento de políticas públicas máis complexo, desde o punto de vista regulativo, de interferencia, decíamos antes, lexítima, de un cambio estructural que se traduce, ademais, e provoca comportamentos distintos. Teñamos en conta que o comportamento dos seres humanos depende das institucións, das políticas. Escollemos cursos de acción segundo os incentivos que enfrentamos. Nunha estructura de incentivos que favorece a especulación, a codicia, a envexa, a propiedade, etc., etc., temos un ser humano. Estamos producindo antropolóxicamente un ser humano determinado. O cambio da predistribución é tamén non só un cambio de políticas públicas, é un cambio de cultura política, que ten como núcleo a sacralidade tradicional da propiedade e a necesidade de interferencia lexítima no mercado a todos os efectos. Pero, ademais, en segundo lugar, segundo gran aspecto, a predistribución resolve o problema do déficit que tiñamos antes, do déficit político que tiñamos nas teorías redistributivas clásicas, que é a introducción dos actores da movilización colectiva. Este é un aspecto que se tende a marxinar na perspectiva de reducir a predistribución a novas políticas públicas, pero un elemento clave da predistribución é precisamente entender que os poderes públicos non son quen de dar conta de novos problemas, de novos conxuntos de vulnerabilidade, de novas demandas que agroman nas nosas sociedades. E dai precisamente a necesidade de atender, de abrir, de empoderar, de, diríamos así, atender a eses novos actores da sociedade civil, fora do mercado, que introducen novas demandas en todos os aspectos que acabo de subliñar, e a vivenda entre eles. A idea básica é a construcción de coalicións a partir desa constelación de actores plurais, pero o panorama se diversifica máis alá dos partidos políticos que están destinados precisamente á xestión das políticas públicas e ao poder desde arriba, o poder lexítimo, democrático, absolutamente necesario, pero que ten que ser complementado de maneira radical por unha sociedade civil activa, a vida conta de que, senón, o atendemento a esas demandas fica orfo xustamente de interlocución social e da viveza que achega xustamente a movilización colectiva e as loitas dos diferentes sectores. E iso finalmente nos leva a que a predistribución é fundamental, porque tamén nos leva a repensar a nosa democracia. Nos leva a abandonar dunha santa vez o debate en democracia representativa e democracia participativa. A ver se saímos dunha santa vez desa espiral de retroalimentación. Lévanos a pensar a democracia desde unha perspectiva de cidadanía en sentido forte, e isto é importante reconsideralo, da mando que veño de decir, dos novos actores colectivos. Estamos en 2019, estamos celebrando estes días 80 anos, 1967, a movilización dos primeiros estados norteamericanos e das cidades. Decíamos, rebelión dos barrios negros, pero o resultado foi precisamente unha lei de vivenda, porque a vivenda é central para esa movilización, porque son dos barrios pobres, aquilo que nin se sospeitaba. De California, Illinois, e esas revolucións, esa movilización popular sería que daría lugar ao aumento dos dereitos civiles, 1968, 1969, o movimento de contracultura urbana de insatisfacción precisamente co mundo do mercado, exemplificado en Woodstock, xa que estamos a falar nestes días, nas mesmas datas en que tivo lugar un acto cultural fundador do noso tempo, como foi Woodstock. Pero isto nos debe a repensar a democracia, como digo. Son novos actores e, polo tanto, iso quere decir que temos que privilexiar outras dimensións máis alá do circuito tradicional de representación ou participación. Democracia participativa, democracia representativa. Como? Democracia deliberativa, eso ten que ser de debate público, de discusión, de ampliar o horizonte intelectual e cultural, de liberación, porque isto non é simplemente traducir preferencias dadas, implica deliberación, porque se trata de transformar as preferencias. A política é endóxena, xenera preferencias, e este é o lugar da democracia. E nunca foi máis necesario atender a esa dimensión de produción política das preferencias mediante discusión pública. Mediante información, discusión,
creación de foros de debate. E, desde logo, en segundo lugar, con deliberación, inclusión, porque debemos ter unha requintada estructura participativa ou representativa e marxinación e conxuntos de vulnerabilidade excluídos directamente. Logo se falará desto na intervención de María Xosé, e o deixo aquí. Pero repensar a democracia desde a deliberación e a inclusión. Finalmente, como se sitúa en todo isto o problema da vivenda? Defendo e sosteño que a vivenda é o lugar estratégico da loita pola igualdade. É o núcleo vertebrador, non é unha dimensión máis a engadir, é un aspecto central e decisivo. Observemos brevemente tres dimensións da desigualdade que se adoita entender constitúen o fulcro articulador das dimensións. Que nos ten que decir a vivenda? Observemos. Primeiro, direi tres nada máis. Desigualdade de recursos e de oportunidades. O problema de vivenda é básico, porque é básico desde o punto de vista da pobreza, é básico desde o punto de vista do acceso aos servizos públicos, á educación, á sanidade. Por lo tanto, de desigualdade e de creación de desigualdade de recursos e oportunidades. En segundo lugar, desigualdade existencial. É base fundamental o acceso á vivenda digna para a liberdade, para a autonomía dos seres humanos, para as relacións de veciñanza e socialización, para o desenvolvemento da empatía, para a emancipación e autonomía da mocedade. Son toda unha serie de valores de desigualdade existencial que, se non se atenden, xeneran unha máquina reproductora de desigualdades existenciais. Finalmente, desigualdade vital, evidentemente. A vivenda depende, e se relaciona ca esperanza de vida. Temos estudos empíricos amoreas que nos revelan como o nivel de vivenda corresponde, se ou non se corresponde, ca esperanza de vida, ca saúde, ca intimidade, co nivel de contaminación e, polo tanto, problemas de saúde e de esperanza de vida. Por lo tanto, se anudan en derredor tres dimensións básicas e centrais da desigualdade. Daí que sexa un elemento central de articulación de vulnerabilidades. E daí a súa centralidade. Se isto o comparamos, se fará dabondo en intervencións posteriores, pero non quero deixarlo pasar. En 5 minutos que me dan de prórroga tentarei dicir, e todo isto, que ten que ver, último punto, con o noso país, con España. E que España é o retrato xusto de todo o que acabamos de decir. E que repasemos brevemente da man de todos os estudios do Grupo de Naredo, dos informes oficiais que se dispoñen, 2010, 2012, etc. A política da vivenda en España. A veces se di, non hai política de vivenda. Como que non? Claro que hai unha política de vivenda. Unha política de vivenda que ten algunhas características ben notorias. Primeira característica, señorío absoluto do mercado e da desregulación. España va bien. Este é o punto primeiro central. Segundo, desigualdade estrutural básica. Por qué? Porque é un modelo de políticas públicas que favorece a vivenda en propiedade frente a vivenda en aluguer. Por lo tanto, estamos no mercado, dependendo da capacidade adquisitiva, desigualdade estrutural de acceso, marxinación, incapacidade de chegar aos prezos disparados pola especulación. Terceira perspectiva, a conversión da vivenda como algo obvio e natural nunha mercadoría máis, por decir en términos políticamente correctos, como unha inversión. Por que unha inversión? Porque non un elemento social e, polo tanto, unha política de vivenda social absolutamente inexistente ou prácticamente inexistente. De que nos últimos anos algunhas cousas se fixeron, pero estruturalmente vimos aí. A vivenda como inversión e non como un elemento social. Cuarto elemento, exclusión xeralizada, débeda, desafiuzamentos, débeda, por certo, pública, porque isto implica os poderes públicos, pero débeda tamén privada. É un sistema perverso que xenera endebedamento público das contas públicas e das familias e
e das persoas. Quinto, algo tamén obvio, vivenda nova frente á rehabilitación. O cal, un coste económico extraordinario e disparatado onde se abandonan as políticas de rehabilitación, cos consecuencias que logo veremos. Sexto, toda esta burbulla inmobiliaria, isto que se ten chamado tsunami inmobiliario, pois esa ola da burbulla, tradúcese en corrupción política. E que isto xenera precisamente non só clientelismo, que isto xenera corrupción política. A política dos constructores, a compra dos partidos políticos, a compra de vontades, que menudearon o fío que ben coñecemos en todas partes de España, nos casos de Madrid, Barcelona, de Valencia, etc., son ben coñecidos. Pero afectan a calidade da nosa democracia. Conforman a nosa democracia nunha democracia desigual. A economía desigual tradúcese nunha democracia desigual, como decíamos antes. Eu diría máis, unha democracia irrepresentativa, porque ni siquiera cumple co que son o obxectivo da representación, eleccións libres e competitivas, por medio da corrupción e de moreas de diñeiro que se gana ca extracción, ca recalificación de terrenos, por exemplo. Isto non é simplemente cuestión de vivenda, é cuestión do territorio. O cal se traduce, sétimo, en desestructuración territorial. A España baleirada, claro, amoreamento en condicións infrahumanas nos lugares, despoboación generalizada noutros, unha desestructuración territorial como marca fundamental desta política de vivenda. Que se traduce todo isto? Pois na mala, octava característica, se queredes, mala calidade de vida. O modelo de cidade non é cidade, por utilizar a dicotomía que emprega moi lúcida, do meu modo de ver, de Richard Sennett no seu último libro, que tamén ven de sair, a diferencia entre building e dwelling, a diferencia entre, en francés, ville e cité. A ville, cidade da construcción, da operación, das macrooperacións, dos constructores, a cité como lugar de encontro da cidadanía. Son dúas cousas ben distintas. Aquí primou o building sobre o dwelling. A calidade de vida descende extraordinariamente nestas cidades. Finalmente, ni que decir ten que todo isto se traduce na insustentabilidade do modelo. É un modelo dunha pegada ecolóxica extraordinaria, dunha destrucción medioambiental sen parangóns en toda España, non só das paisaxes, como se di, senón de recursos, do espazo, de recursos renovables e non renovables. A cementación de España se traduce na edificación masiva en cauces de ríos afectados agora polo cambio climático. Observamos as zonas inundables totalmente edificadas. É un desastre medioambiental de proporcións inenarrables. E volvo a decir, isto é un factor de desigualdade, reproduce a desigualdade, porque o cambio climático afecta máis aos máis febles. Discrimina tamén por clases sociais e por zonas, por países e por zonas. Finalmente, remato xa, non quixera rematar con este tono tan apocalíptico, pero sí subliñar que esta é unha axenda fundamental na loita pola igualdade. Non é un elemento máis, é o fulcro articulador de moitas vulnerabilidades, de moita movilización política, ao que lle temos que prestar a debida atención nun marco conceptual apropiado. Do contrario, seguimos a vivir, falase das cidades, antes falamos de Richard Sennett, Félix Duque ten acuñado un termo que me parece fundamental, que é a mépolis. Imos cara a non cidade, non megalópolis, non. Estamos ni a metrópoli. É a mépolis, a non cidade, a desarticulación territorial, a mala calidade de vida, a unha máquina de xerar desigualdades. Recordo, para finalizar, que cando Marx e Engels, ao beiro da escrita do Manifesto Comunista, visitaron Manchester, Engels escribira aquela situación da clase obreira en Inglaterra, decía de Manchester,
a vida de Londres, ironizaban que aquela idea tan alemana de Stadtluft macht frei, aire da cidade volvenos libres, dicite un puro sarcasmo nas condicións a que estamos. O capitalismo do 19 estaba edificando as cidades. A loita de clases, na súa perspectiva, tiña, como logo se verá na súa análise da Comuna de París, moito que ver ca urbanización Haussmann do Segundo Imperio. Unha loita política central que anuda outras loitas de clase, de xénero, de migración, etc. Esa é a lección de releer o problema da vivenda nun marco teórico da desigualdade nos nosos días. Por miña parte, máis nada, e moitísimas gracias.